Esta ponte peonil sobre a P9 en Vilaboa ou unha para vehículos que está a Carón. Puideron ser os puntos dende os que alguén guindou unha pedra que alcanzou este coche e provocou un accidente múltiple a primeira hora desta mañá. Desta volta, as consecuencias máis destacadas foron o susto, os estragos e as retencións kilométricas, pero puido acontecer unha desgraza e xa non sería a primeira vez. Isto supón un incidente grave e preocupante, porque as consecuencias que pode ter isto poden ser moi graves, porque pensemos que é unha vía de alta velocidade na que os vehículos van a unha velocidade entre 100 e 120 que se lle bota unha pedra encima, pois evidentemente isto pode provocar que o vehículo frene bruscamente, co que pode pois producir unha salida de vía ou, no caso de hoxe, un accidente por alcance. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste xoves 30 de outubro. En Pontevedra houve un amplo dispositivo policial esta noite pasada por unha pelexa na Praza da Ferrería. A liorta tivo lugar despois de que unha muller toxicómana, escoiten, habitual na zona, entrara nun negocio a pedir comida. Ante as negativas dos responsables do local a dar, ya comezou o enfrontamento que se uniron máis persoas. Varias patrullas da Policía Nacional e local disolveron os implicados. Intentaron agredir a un compañero ahí en su comercio porque no les dio comida, se le intentaron meter, tuvieron que venir 5 o 6 patrullas y ya no es la primera vez. Vimos moitos gritos, como que había pelexa, coches da Policía Nacional, da local, entón a miña parella baixou e a ver que estaba pasando, éramos de sempre. E atención ás seguintes imaxes captadas por unha cámara de seguridade nunha sucursal bancaria de Camariñas. É o momento en que un home disfrazado con perruca e armado cunha pistola entra na oficina para cometer un atraco. Ameaza ao empregado do banco e tras un forcexo entre ambos, marcha co botín. Pois ben, o caso chegou hoxe a xuízo. O acusado e a vítima do atraco víronse as caras e ambos tomaron a palabra. Lle piden un delito de detención ilegal por maniatar a persona da entidade financiera. Bueno, a defensa considera que ese delito non existe, considera que ese delito queda absorbido, queda subsumido no atraco con intimidación. Hai xurisprudencia abundante nese sentido. En este caso, o atraco a mano armada absorbe o delito de detención ilegal. Operación policial dirixida dende Madrid e con varias patrullas en Queiruga, en Porto do Son. Vexa. Con ese despregamento pensarán nalgún asunto tipo tráfico de drogas ou algún crime, pero non. Ían deter un suposto xamán por estafa. Na zona non se fala de outra cousa. Había rumores sobre ele, todo o pueblo falaba sobre ele, era un tipo que a verdade é que non se relacionaba moito ca xente, quitando as 4 personas así do pueblo un pouco máis oscuras, por decirlo de alguna forma, co resto de veciños non se relacionaba para nada. Eu escoitara a moita xente falar sobre eso, sobre que o tipo facía maxia negra, que tiña círculos satánicos e cousas así polo estilo. Hoxe comezou na Audiencia Provincial da Coruña un xuízo contra un home acusado de atracar unha sucursal bancaria o ano pasado en Camariñas. Fiscalía e acusación particular solicitan unha pena de máis de 14 anos de cárcere para o presunto autor. Os feitos datan de febreiro do ano pasado. Segundo o escrito da acusación, foi este home con antecedentes penais por varios atracos similares o que accedeu á sucursal do Banco Santander na Ponte do Porto e levou máis de 40.000 euros en metálico. Fixo ocultando os seus trazos faciais cunha perruca e unhas lentes de sol e apuntando cun obxecto contundente que aparentaba ser un arma de fogo o único empregado que se achaba traballando na devandita sucursal nese momento. Golpeouno e atouno con bridas. A vítima sufriu lesións físicas, estrés postraumático e crise de ansiedade. Ao presunto autor pídenlle 5 anos polo roubo con violencia, 4 polas lesións e outros 5 pola detención ilegal. A defensa pide libre absolución e pon en dúbida as probas de identidade do vídeo do interior do local e tamén das cámaras que gravaron fora un Ford vermello propiedade do acusado. Tamén tratou de poñer en cuestión as supostas secuelas médicas da vítima e reducir a pena pola detención ilegal que entende está integrada no propio delito do atraco. Lle piden un delito de detención ilegal por maniatar a persona da entidade financiera. Bueno, a defensa considera que ese delito non existe, considera que ese delito queda absorbido, queda subsumido no atraco
con intimidación, hai xurisprudencia abundante nese sentido, sería de aplicación o artigo 8, regla terceira do Código Penal, e, polo tanto, o delito máis complicado absorbe ao máis leve. En este caso, o atraco a mano armada absorbe ao delito de detención ilegal. Tras as declaracións de hoxe do presunto autor dos feitos e do empregado da entidade bancaria e vítima do atraco, está previsto que o xuízo quede o martes visto para a sentenza nunha sesión na que participarán varios médicos forenses. O xuízo polo crime de Coia en Vigo chega á súa fin coa presentación este xoves das conclusións finais das partes. Onte tomou a palabra o acusado de matar un home de varios disparos ás portas da súa casa. Dixo que actuou en defensa propia, que non quería matar a víctima senón só asustalo, e que o falecido o ameazara antes cun machete. A Fiscalía mantivo hoxe no seu informe final que a única intención do acusado era matar e que por iso lle disparou á vítima coa escopeta a menos dun metro e sen posibilidade de que se defendera. Tras esta xornada, o xurado popular terá que pecharse a deliberar para emitir o seu veredicto. En Corcubión, esta mañá pasaron a disposición xudicial 3 dos detidos por pescar presuntamente sardiña usando explosivos. Son o patrón e 2 mariñeiros do barco Lobo de Mar, con base en Camariñas. O xuíz deixounos en liberdade investigados por un delicto contra a fauna e por tenza e depósito de explosivos. Na operación levada a cabo este martes detivéronse 4 persoas máis, segundo informou a Garda Civil da Coruña. En Pontevedra houbo nas últimas horas un amplo dispositivo policial por unha pelexa nos soportais da céntrica Praza da Ferrería. A liosa tivo lugar despois de que unha muller toxicómana, habitual na zona, entrara nun negocio a pedir comida. Ante as negativas dos responsables do local a darlla, comezou o enfrontamento, ao que se uniron máis persoas. Non é a primeira vez que acontece algo semellante. Desta volta foi pasadas as 8 da tarde neste establecemento de venda de pizzas dos soportais da Ferrería. O dependente non quixo darlle comida a unha muller toxicómana coñecida na zona, enfrontouse a ela. Discutiron e uníronse a liorta varias persoas máis que mesmo chegaron a darlle patadas ao mostrador, polo que tivo que intervir a policía para disolvelos. Intentaron agredir a un compañero ahí en su comercio porque no les dio comida, se le intentaron meter, tuvieron que venir 5 o 6 patrullas y ya no es la primera vez. Vimos moitos gritos, como que había pelexa, coches da Policía Nacional, da local, entón a miña parella baixou e a ver que estaba pasando, éramos de sempre. Os comerciantes e os hostaleiros din estar fartos dunha situación que empeora cada día. Hacen sus necesidades por la calle, este callejón se meten ahí, es horrible, el olor es fatal. Limpiar todas as mañáns, fan as súas necesidades na calle, tanto no callejón como no propio soportal, os olores. Y vienen aquí, ensucian, están con la cerveza, fuman unos cigarros extraños y dejan todo tirado. Din que hai un efecto chamada cada vez que chega o inverno, precisan solucións urxentes porque moitos xa evitan esta zona da cidade. Claro, son reacios a venir porque, claro, están tomando algo tranquilos y se les meten casi dentro de la mesa a pedirles, aparte, ya te digo, llevan olores, van bebidos, van tal y no tienen respeto ninguno. A xente pasa con medo, o sea, hai moita xente que ven con rapaces, que ve a xente maior, que quere pasar e demais, pois evita pasar por aquí. Son as horas despois desta liorta, a poucos metros na Praza de Méndez Núñez houbo outra en que interveu tamén a Policía Nacional. Foron identificadas 3 persoas por agredir un home que ia gritando pola rúa. Sorpresa en Queiruga, no Porto do Son, por unha chamativa operación policial dirixida dende Madrid que se saldou coa detención dun suposto falso xamán na súa casa. O home non era moi coñecido na zona, pero sí que se falaba de que practicaba maxia negra. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. A Garda Civil detivo un veciño de Fisterra acusado de provocar 6 incendios forestais. A investigación comezou tras un lume registrado en xullo na zona de Cabo da Nave, nese concello da Costa da Morte. As lapas calcinaron preto de 47 hectáreas de monte protegido pola Rede Natura 2000. Trátase ademais dunha área catalogada como lugar de interese comunitario. As condicións meteorolóxicas e a orografía do terreo nese momento aumentaban exponencialmente o risco de propagación do lume. No transcurso das pescudas, houbo outros 5 incendios na mesma zona que chegaron a poñer en risco a seguridade das persoas. Finalmente, os axentes do Seprona arrestaron o presunto incendiario.
En Guitiriz houbo que evacuar esta mañá un ancián da súa casa tras incendiarse a cheminea. Na casa estaban tamén a súa coidadora, que logrou sacalo a tempo en cadeira de rodas, pois o ancián está encamado. O home non sufriu, por sorte, ningún dano. José acababa de sair da casa para ir ao centro de Guitiriz. Marchou aproveitando que xa viñera a coidadora do seu pai. Esa foi a sorte. A muller logrou sacar o ancián a tempo da casa. Sacarnos, o bilufume xa o sacaron ao momento. Empezar a baixar o fume para baixo, sacaron ao momento. O pai de José ten case 100 anos e está encamado, de aí os apuros que viviron ao ver o fume. Levárono para a casa duns veciños mentres os bombeiros traballaban na casa. Meu pai está ben, meu pai só lo vin un pouco, pero está ben. O lume prendeu na cheminea que ao parecer había tempo que non limpaban. Eu non sei, supoño que estaba algo sucio ou algo deso, pero non sei como estaba. A todo lugar desprazáronse numerosos efectivos, bombeiros, OGs, Protección Civil, Policía Local e Garda Civil. No, cuidado, cumpriron, ainda estuveron tres camións, tres camións de bombeiros, estuvo a Guardia Civil, estuvo o Municipal, estuvo... Unha vez que apagaron o lume, arrefriaron a casa e contan volver a ela nas próximas horas. Coa chegada do frío volven tamén as mantas eléctricas e con elas o risco dun mal uso que pode acabar en incendio. Os servizos de emerxencia lembran a importancia de empregar produtos homologados en bo estado, non por nada por riba, desconectalas antes de dormir ou sair da casa, entre outras medidas. É un bo aliado contra a friaxe. Enchufala hasta que quente un pouco a cama e despois xa durmo, senón non sou capaz de dormir. Nunca. E además son peligrosas, dicen. O principal perigo? A veces o sono lévame un pouquiño, pero despois vexo que o calor que é demasiado e despertome. Este tipo de mantas levan dous ou tres tipos de potencia para que den máis ou menos calor según necesites, e incluso levan sistema de seguridade, porque moitas veces o estar cómodo, se estás no sofá ou estar na cama, podes te quedar dormido. Entonces elas automáticamente ao pasar un tempo desactívanse. Os 90 minutos, se non se lle toca o mando, apagaríase por seguridade. É unha das principais innovacións que inclúen xa as novas mantas eléctricas. Incluso baixaron o calor ou a temperatura que tiñan, porque antes as temperaturas eran moi elevadas. De feito, moitos clientes queixanse de que non quentan como as que quentaban antes, por tema de seguridade. Por iso é importante, lembran os servizos de emerxencia, empregar sempre produtos homologados. Debemos comprobar ademais que non hai danos na manta antes de usala e non enchufala nin en regletas nin en alongadores para evitar sobrecargas. É un aparato que xenera un calor, ten un consumo, non deberíamos deixalo nunca sen unha supervisión. Evitar que dorman mascotas encima delas, cousas que pesen, porlle máis mantas por riba, evitar usalas dobladas, evitar dormir con ela posta. O ideal, pola media horiña antes de irnos pa cama, quentamos a cama, apagámola, dormimos con ela apagada e xa non hai problema. A maioría dos incendios graves que temos son na noite. Recomendacións para evitar incidentes como o que aconteceu en Moeche hai pouco máis dun mes e que lle costou a vida a un octoxenario. 8:30 da mañá de hoxe, quilómetro 138 da P9, a altura do concello de Vilaboa. Alguén tira unha pedra autoestrada dende unha ponte situada nese punto. A partir de aí xa se imaxinan. Paula Cantelar, contanos. Pois xa se imaxinan, Raúl, porque o que ocorreu foi unha colisión múltiple entre 4 vehículos despois de que a un deles lle caeran pedras no seu parabrisas. Foi como indicas ás 8:30 da mañá neste punto kilométrico que está ás miñas costas, na P9, no 138, en dirección a Vigo e ao seu paso por este lugar de Acuña, no concello pontevedrés de Vilaboa. E, por certo, tamén esta mañá no mesmo punto kilométrico, pero en dirección oposta, tamén ocorreu outro sinistro, pero que nada ten que ver, non está relacionado con este primeiro do que estamos falando. Aquí en Vilaboa, a Garda Civil aínda investiga quen tirou esas pedras ás 8 da mañán dende a ponte que está nestes momentos ás miñas costas, sobre todo porque podería ter sido moito peores as consecuencias. Neste caso, soamente houve un ferido leve, tamén varias intervencións, varias retencións neste punto kilométrico da P9. Por certo, este é un acto vandálico que non é a primeira vez que ocorre nin nesta zona de Vilaboa, nin tampouco nas colindantes de Pontevedra ou de Vigo. A Garda Civil investiga quen e por que guindou pedras desde unha das dúas pontes superiores da P9 no lugar de Acuña, en Vilaboa, no quilómetro 138, contra as 8:30 da mañá, sentido Vigo.
O primeiro vehículo recibiu o impacto no parabrisas polo lanzamento da pedra e, como consecuencia, se produce un accidente múltiple por alcance entre 4 vehículos. O sinistro produciu importantes retencións. Guindáronas desde unha ponte que hai sobre a autopista, sobre a P9, a altura do punto kilométrico 38.500, bueno, agora foi máis ou menos sobre cerca das 8:30 da mañán. Bueno, isto supón un incidente grave e preocupante, porque as consecuencias que pode ter isto poden ser moi graves, porque pensemos que é unha vía de alta velocidade, na que os vehículos van a unha velocidade entre 100 e 120. Hai 1 ano e medio no mesmo concello rexistrouse un incidente semellante na peaxe próxima a Pontevedra. Desde Vilaboa piden colaboración cidadá para dar cos culpables que poderían ser da zona. Nestes casos é importante moito a colaboración cidadana. Se alguén ve algo que lle poda parecer sospeitoso, pois que contacte coa policía local ou coa Guardia Civil, porque é importante intentar evitar que isto volva a suceder, porque nos pode pasar a calquera que vayamos por aí circulando. Algúns veciños escoitaron o estrondo e viron os vehículos parados na autostrada. Deuse a circunstancia de que noutro sentido, case no mesmo punto, houbo outro sinistro sen relación. Producíronse 2 accidentes simultaneamente no mesmo punto kilométrico. Un en sentido a Pontevedra-Vigo e outro en sentido Vigo-Pontevedra. O que foi en sentido Vigo-Pontevedra, a causa máis probable foi que o condutor se quedara dormido e saliuse da vía contra a mediana, non tuvo relación co outro accidente. O 8 de febreiro en Vigo, tamén na P9, nas Coutadas, houbo outro suceso semellante. Unha choiva de pedras caeu sobre 5 vehículos. O coche de David Valqui foi o peor parado. Outros 4 vehículos resultaron danados. O 14 de febreiro, outra gran pedra caía sobre a lúa dianteira dun coche dun veciño de Cangas. O roubo de maquinaria de obra preocupa en concellos do rural como o de Rois, preto de Santiago. Hai uns días os ladróns tiveron un accidente na súa fuxida cun tractor roubado. Esta mesma noite, unha brigada municipal recuperaba nun monte apartado un segundo tractor que tamén roubaran. Roubaron un tractor e na fuxida levaron por diante un dos elementos patrimoniais máis significativos do concello de Rois que estaba neste lugar. Trátase do cruceiro de capela da Santiña de Seira. Un día pola mañá me chamou unha veciña que iba andando por aquí de paseo e me dixo que estaba a Santiña tirada no suelo. Entonces o que fixen foi chamar ao concello para que viñeran. Ese mesma noite roubaron unha maquinaria, un tractor dos que están limpiando o río Sar. E de noite, pois, estuveron facendo das súas, romperon, tiraron con isto, fixeron o dano isto de tirar a Santiña, e apareceu o tractor, nada, a uns metros daqui, a uns, non sei, 200, 300 metros tirado. O Concello encargou a restauración da peza moi venerada pola veciñanza a un escultor local. Tamén sendo a piedade que estaba no interior da capela do Cruceiriño de Seira, digamos a peza máis antigua do conxunto escultórico, e esta, pese a todo o golpe o accidente que houve, mantense intacta, non ten ningún problema, non habría que tocar. Os danos principais están nas pezas que forman a propia capela, e despois quedou desmontado que é o varal do conxunto da plataforma, que sería o que hai que reparar. Parece ser que na salida, que lle deron un golpe e acabaron por tiralo. Había marxen para maniobrar, pero unha salvaxada. As prisas, a noite. Unha lenda popular conta que a Santiña de Seixa xa fora roubada noutra ocasión e daquela os ladróns saíron mal parados. Contaban unha lenda de que alguén a quería roubar e atacaron como un enxame de abellas e tuvo que volvela a poñer onde estaba, mentres seguirían as abellas atacando a persoa que ia roubar. Vamos a colocala nos, encargámonos de todo, non vai a ser que veñan as abellas. Esta máquina, que está a reparar nun taller próximo, tamén foi roubada e unha brigada municipal atopaba esta noite. Aquí en Roi non sei que pasa, que ven a xente a facer daño, non fan daño. Mira, levaron para arriba, para o monte, mira, que vería, romperon aí dentro, brazo fora, todo xa se ve. Está claro que hai. E 15 días outro tratou, romperon un cruceiro, fixeron daño nada máis. Fixeron daño só. Lograron localizala porque dispuña dun xeolocalizador.
Cambios automáticos, radares, sensores e cámaras de estacionamento, asistentes a condución de todo tipo. A conducción dos coches de agora cambia bastante con respecto a hai uns poucos anos. E a formación nas autoescolas está adaptada aos novos tempos. Asiña lle lo contamos aquí no Galicia Noticias. A chuvia e o vento son hoxe os protagonistas no ceo galego, todo por unha borrasca que xa se está notando en algúns puntos da comunidade. Imos en directo a Muxía. Demetrio, cal é a situación arestora aí na Costa da Morte? Arestora o protagonismo é para o vento, un vento que empeza a soprar con bastante forza, levo facendo ao longo destas últimas horas e de momento aquí a chuvia aínda non apareceu, as previsións apuntan a que será nas próximas horas activado agora mesmo este aviso amarelo por estas refaxas de vento na zona da Costa da Morte, se estenderá nas próximas horas a partir das 6 da tarde para toda a provincia da Coruña e a partir das 9 será tamén para a provincia de Pontevedra e para o interior da provincia, para a zona da provincia de Ourense, unha situación que se irá complicando tamén a medida que van avanzando as horas na próxima madrugada, xa de cara a mañá do próximo venres. Oxe hai mal tempo, para mañá anda máis malo ainda. Si, pasa que de momento é vento sur, mentre non cambia fora non hai problema ningún. Yo encantado, yo encantado. Esto en Madrid no lo tenemos y la verdad que está muy bien, me encanta. A Coruña conta dende este mércores cun novo espazo para o deporte e o lecer onde os bañistas poden bañarse en augas do mar. Reyes. Sí, porque onte quedou inaugurada esta plataforma flotante do Parrote, un espazo que conta cunha piscina de auga de mar de 25 metros de longitude e outra piscina infantil dun metro de profundidade. A máis aquí tamén hai bancadas, áreas de descanso e un acceso adaptado. Unhas instalacións que contan con todo tipo de comodidades, malia que hoxe o que falla é o tempo e por iso os bañistas que puidemos ver aquí contámolos cos dedos dunha man. Juan é asiduo destas augas do Parrote e este xoves un dos poucos ousados que atopamos nadando. Hai xente que ven ás 9 da mañán, Non, mas o arquitecto ese ven a bañar vienen a bañarse antes de ir a trabajar, Yo nunca me he bañado ahí en el puerto, pero supongo que si te bañas y con el viento frío sientes más frío al salir. Está 13,8 está bien, pero este año está más fría que el año pasado. Unha temperatura que esta mañá non o animou a estrear estas novas instalacións que contan cunha piscina de auga de mar de 25 metros de longitude con outra infantil dun metro de profundidade, bancadas, áreas de descanso, un proxecto que estrea a Coruña e que busca chegar á cidade ao mar. Quedou todo moi bonito, verdad que quedou precioso. Está muy bien y de cara al verano habrá bastante más gente. Igual de verano se prueba, ahora de invierno nada, De invierno hoy con este viento, pero bueno, quedó bien, está estupendo. É, sen dúbida, unha nova opción para os que se bañan todos os días do ano no mar, como a estes fiéis bañistas de Riazor, os que nin o frío os frea. Sí, todos los días que puedo, pues procuro bañarme y te da una vitalidad y una salud que la verdad que lo notas en el día a día. Hoy estaba el agua a 14,9, que medimos siempre la temperatura. Pues sí que iremos algún día cuando corten aquí por los temporales, que ya meten las cintas. Aquí temos o pé da casa, como quen di, e o Parrote está máis longe. Aquí no verán podes tomar o sol tumbado, sin tumbarte no cemento. En fin, para min que é máis cómodo isto. No sé cómo son exactamente, pero es que, o sea, no me parece que no tiene nada que ver una cosa con otra. Esto es especial. Se bañen en Riazor ou no Parrote, os criterios de funcionamento son semellantes. Fora da temporada de socorrismo, o baño realízase baixo a responsabilidade dos usuarios e, en canto ás novas instalacións do Parrote, toda esta zona permanecerá pechada durante a noite e contará con videovixilancia. O carné de conducir automático non calla nas autoescolas. Tan só o 3% do alumnado aposta por aprender e examinarse neste tipo de vehículos. A explicación está no Código 78, unha restricción que lles impide conducir despois coches de transmisión manual. Facelo pode custarlles unha multa de 500 euros e a perda de 4 puntos do carné. Cada vez hai máis coches automáticos circulando nas estradas do país. E nas autoescolas non teñen dúbida de que aprender neles é máis sinxelo e barato, porque implica menos prácticas. Aí só frenas, aceleras. Xa non teño ese pánico de se o vehículo se me cala, de medio embrague, para que o vehículo non se apague, e todo eso. Eso, por tanto, evítase. Entón,
Por que a inmensa maioría do alumnado prefire seguir sacando o carné cun coche de transmisión manual? Ti obtes o permiso con cambio manual e o día de mañán vas a poder conducir calquer vehículo, xa sea automático ou con cambio manual. Se optas polo cambio automático, vas a estar restringido a condución só a vehículos con cambio automático. A DXT neso ten que actualizarse, sabe que os vehículos de hoxendía van a ser a gran maioría con cambio automático, por tanto non lle vexo sentido a esa restricción. Esta restricción dificulta a renovación das frotas nas autoescolas, xa que case todos os coches modernos son automáticos. Por iso, piden que cambie a normativa o antes posible. Do contrario, din, o número de permisos automáticos seguirá sendo residual e restringido a un perfil moi concreto. Xa sea por edade, porque veñen de outros países, non lle homologan o permiso en España, no seu país xa conduciron vehículos sempre automáticos, e son persoas que optan de entrada por cambio automático. E que ocorre cando o alumno fai as prácticas nun coche que xa ten incorporados todos os sistemas obrigatorios de asistencia ao condutor? Pode, por exemplo, examinarse usando a cámara que asiste ao aparcamento? A resposta é sí, porque estas axudas que incorporan os coches máis modernos están pensadas para evitar accidentes. E isto quere decir que estes condutores saen menos preparados á estrada? Nesta autoescola opinan que non. Nos nosos vehículos ten sensor de chuvia, pero iso non quere decir que non poida poñero limpia de forma manual. Eu podo quitar a cámara e enseñar ao alumno a mirar polos espellos cando vai a estacionar. Asistentes na condución, cambios automáticos, coches eléctricos, novos retos para as autoescolas que non queren freos na súa transición cara unha mobilidade máis segura e sostible. Preto de 70 menores, segundo os datos oficiais, agardan que unha familia de acollida lles dé a oportunidade de vida fora dun centro. Alba e Manuel son unha parella do Concello coruñés de Ames que responderon á chamada da Cruz Vermella e hoxe o seu fogar é acubillo para dous irmáns pequenos. Alba foi unha nena en acollida e agora é nai acolledora. Hai 2 anos, cando a súa filla aínda era un bebé, abríalle a porta do fogar a 2 irmáns de 7 e 4 anos. Primeiro chegou a nosa filla biolóxica e ao ano e 2 meses chegaron os nenos que temos agora. A súa é unha historia de agradecemento á vida. Desde a súa casa en Ames reivindican que outras persoas sigan os seus pasos e contribuyan a cambiar o destino de nenos e adolescentes que agardan nos centros de menores. Foi unha chamada de Cruz Vermella que tiñan aí un grupo de 2 irmáns e que necesitaban unha familia. Pasamos de 1 a 3, unha familia numerosa dun día a outro. O día de hoxe non nos arrepentimos que fora dese xeito porque a nosa filla crece cuns aprendizaxes e cuns valores importantísimos. O programa de familias acolledoras da Xunta, xestionado por Cruz Vermella, está a piques de cumprir 30 anos. Hai 241 nenos acollidos. O ideal sería que ningún neno ou nena tivera que pasar por un recurso residencial, que hai nenos e nenas que o necesitan. Os recursos residenciais, os centros de menores non poden desaparecer, pero sí que o ideal sería que tiveramos un banco de familias moi extenso, que ningún neno, que non tiveramos casi 70 nenos nestes momentos en Galicia esperando por unha familia de acollida. Baixo a Asociación Acougo, familias e crianzas forman unha tribu de axuda mutua. Reclaman un cambio no modelo de protección de menores. Son persoas, suxeitos de dereitos. Teñen o dereito a medrar en familia e o dereito ás súas orixes. Unha crianza que nace en Guadalajara non ten os mesmos dereitos cubertos que o que nace en Asturias, por exemplo, non? Entón, eses estándares de calidade dentro do acollemento familiar deberían unificarse. Neste momento hai 174 familias acolledoras en Galicia. Chegou o frío e para moitos é tempo de recollérmonos. De facelo, por que non cun bo libro? Hoxe preguntámonos e preguntámosles a vostedes se lemos máis nas estacións de inverno ou no verán. Houbo quen dixe un día que para viaxar lonxe non hai mellor nave que un libro. Iso está claro, pero para esta viaxe, mellor o inverno ou o verán? Más no inverno. Verno, metidos na cama. Sí, tapadiños, mellor. Mais lese no inverno, non? Na playiña, relax, playa, libro. Verán na playa. Verán. Por que cando teño vacacións? No inverno, aínda que este ano levo todo o verán. Calqueira do ano. O que si é moi diferente o tipo de libro que se lê. No verán, que tes máis tempo libre, que tes vacacións, buscas máis libros, ao mellor, eu podría dicir casi de evaporar.
cambio, a lectura de inverno é máis interna, máis de estar na casa. A venda de libros non parece entender de temperaturas nesta libraría compostelá. Tampouco lle mete medo xa aquel temible inimigo que parecía ser o libro electrónico. Sempre convencional. De libro convencional. No, libro convencional, sí, sempre. Sí, sempre. Intentei, non é? Pero no. É telo na man, é acariñalo, é o que queira subrayalo, que non outro doblar unha páxina. E, por certo, tamén en plena forma, o libro en galego. Un dos autores que máis vendemos no verán é Cunqueiro. Iso é significativo de moita xente que ven fora e o que busca é, sobre todo, a que de verdade ven a visitar a cidade non só a facer unha foto, coñecer un pouco a cultura do país que visita. Os libros, dinos en Couceiro, son un ben necesario e accesible para todos os petos. Sabeno ben en Follas Bellas, unha libraría de segunda man de Santiago que agocha segredos pasado e tamén presente. Intentamos ter un pouco para todos, moito clásico que está descatalogado, que non hai acceso de outra maneira, e despois sempre intentamos ter tamén libro máis actual, tanto que están en bo estado de conservación, normalmente a metade de precio. Non hai excusa, o frío anima, a calor tamén. A viaxe comeza na primeira páxina. Xa viron en titulares que houve unha operación policial dirixida dende Madrid e con varias patrullas en Queiruga, no concello de Porto do Son. Pensarán con esa operación algún tipo de asunto de tráfico de drogas ou en algún crime, pero non, ian de ter un suposto xamán por estafa, na zona non se fala doutra cousa. A sorpresa é mayúscula, como se poden imaginar, pola detención deste veciño, que supostamente tiña poderes sobrenaturais para andar enfermos ou adiviñar o futuro. Unha presunta estafa desartellada nesta operación que nestes momentos continúa baixo segredo de sumario. Había rumores sobre ele, todo o pueblo falaba sobre ele, era un tipo que a verdade é que non se relacionaba moito ca xente, quitando as 4 persoas así do pueblo un pouco máis oscuras, por decirlo de alguna forma, co resto de veciños non se relacionaba para nada. Eu escoitara moita xente falar sobre eso, sobre que o tipo facía maxia negra, que tiña círculos satánicos e cousas así polo estilo. Semana de atascos na Coruña. As obras de remodelación da avenida de Alfonso Molina obrigaron a pechar temporalmente o enlace de saída da cidade dende o polígono da Grela. Os desvíos chegaron a colapsar puntos como o Barrio das Flores ou Mato Grande, unha situación que podería repetirse en novembro. Atascos en Mato Grande, na Coruña, a densidade de tráfico chegada ata esta rotonda provocou importantes retencións. Malos esforzos dos axentes da Policía Local por axilizar a circulación, non se puideron evitar as ringleiras de coches que por momentos desesperaban a algunhas das persoas conductoras. Mira, 20 minutos, chego tarde a unha cita ao Chuaco. 20-25 levo. E pensaba que iba adelantada e mira. No, aquí isto é... La verdad es que no mucho, yo unos 15 minutos. Nas horas punta é cando máis afluencia de vehículos se rexistra, pero segundo a Policía Local, a circulación lenta e os atascos tamén están a afectar a outros puntos como as rotondas de Lonzas e a Avenida da Universidade. As retencións teñen a súa orixe nas obras de remodelación da Avenida de Alfonso Molina, que obrigaron ao peche temporal do enlace que une a Avenida de San Cristobo coa saída da cidade, vía natural de saída desde o polígono da Grela. Traballo na Grela, entonces sí, evidentemente claro que te lo provoca, pero bueno, hai que sufrilo. Ao non poder acceder a Alfonso Molina, os condutores teñen que seguir ata Mato Grande e o Barrio das Flores para cambiar de sentido e tomar outro acceso para sair da cidade. Moitos queixanse da falta de información sobre os desvíos alternativos. Non tedes alternativa? Tiñamos, pero non nos sabíamos. Sí, pero ya cuando nos metimos ya no podíamos cambiar. Alternativa poca porque no está anunciado, no hay cartel en ningún sitio. Durante a primeira semana de novembro, a previsión é que se volva a cortar a circulación no mesmo punto. Imos contarlles agora a historia dunha rapaza de Lugo que ten a sorte de vivir da súa paixón. Gústalle o mundo do motor e laboralmente se dedica a él. É condutora dun camión do servizo de lixo e acaba de debutar como copiloto no Rally San Froilán, porque cando se baixa do tráiler non recela de subirse ao coche de carreiras. Collemos a Carmen Arias subindo ao camión que conduce habitualmente polas noites en Lugo. Traballa no servizo de limpeza
e de momento é a única muller no seu posto. Ojalá que sexa algo moito máis típico e visual, porque non é nada de outro mundo, simplemente sacar o carné de camión. Eu é certo que estudiei un ciclo, pero, bueno, decanteime por isto sin duda nun primeiro momento no que puide. Nunca pensei que iba a traballar neste sector, nunca o pensara, é certo. E, bueno, surdiume a oportunidade de traballar aquí o primeiro brao en 2023, cubrindo as vacacións duns compañeiros. E, bueno, vin o tema do camión e demais, entón, un acabou o brao, eu saquei o carné de camión, e pois tuve a oportunidade despois de cubrir aquí unha baixa, que é o meu contrato actual, e, bueno, pois, desde aquela hasta agora estou moi contenta, a verdade. Acaba de cumprir 23 anos e traballa na quenda de noite. Asegura atoparse moi a gusto. De primeiras pode impoñer un pouco, pero non, é moito máis doado conducir, hai moito menos tráfico, non hai tanta xente, entón é moito máis fácil. E, bueno, a hora da xente, pois, bueno, sí que se sorprenden un pouco, pero, bueno, nunca tuve ningún problema con ninguén tampouco. Cando se baixa do camión, ademais de descansar, tamén ten tempo para trolear cos amigos e dedicarse a outra das súas afeccións, os coches de carreiras. Ven de tomar parte no Rally San Froilán. Foi espectacular, aínda non o asumín e foi fai nada, pero foi genial, a verdad. Estamos desexando volver a repetilo, sexa o San Froilán do ano que ven, sexa outro rally, pero estamos desexando volver a repetir esa experiencia. Asegura Carmen que o mundo do motor é a súa prioridade. É algo que é moi difícil de explicalo, a verdad, pero é que a alegría, é que é un hobby máis, ao fin e ao cabo, entón para min supono todo, hoxe en día todo. Unha vida que leva camiño de ir sobre rodas.